Numerosos veciños e veciñas de Castroverde asistiron á inauguración do Centro Multiusos, que correu a cargo do presidente da Diputación e do alcalde, e que leva o nome de Paco Pestana, en homenaxe ao artista castroverdes falecido en 2021. A institución provincial destinou 325.000 euros a esta dotación, a metade do presuposto total, un investimento que se enmarca na cooperación cos concellos para que presten mellores servizos aos veciños. Neste caso é evidente que Castroverde tiña unha necesidade, porque, como el me decía, non tiña un centro sociocultural, non tiña unha casa da cultura, non tiña onde facer actividades, non tiña, digamos, un salón de actos onde facer unha reunión de distinto número de persoas, como agora vai ter aquí esta posibilidad. Por tanto, era unha obra moi necesaria. E agora, pois, con esta axuda que aportamos e que xuntamente co que aportou o Concello e o GDR, pois, sin dúda ninguna, que é un espacio sociocultural magnífico. Pola súa banda, o alcalde valorou o apoio da Deputación desde o primeiro momento en que se expuxo esta necesidade. Foi José Tomé, o presidente da Diputación, da que tamén formo parte, o que dixo e deu a solución a este centro sociocultural. Logo, sumouse o GDR. Sí, estou de acordo, pero repito e recalco, a axuda máis importante foi a Diputación Provincial de Lugo suplantando as carencias de outras administracións unha vez máis. O fillo de Paco Pestana, Francisco, foi o encargado de descubrir a placa. Periodo Alfairía 1949-2021. Bien, que se recuerde la memoria de mi padre, está bien. Con esta caricatura, Xiro López, amigo de Pestana, tamén se sumou a esta homenaxe. Paco Pestana era un artista total, era un escultor extraordinario e estaba tocado pola xenialidade. Pero é que, ademais, esa xenialidade de Paco non se manifestaba únicamente cando se poñía a facer escultura. Tiña o don da palabra. Tamén asistiron ao acto a dona e os irmáns do artista. A mí parece unha cousa estupenda que se reconozca un ilustre, en certo modo, non? Para mí, sí, para mí era especial. Voto muchísimo de menos porque hoxe mesmo ainda non o creo que non este aquí. Bueno, pois un gesto moi bonito que lle fagan isto a meu irmão. Lembraron o orgulloso que se sentía de ser de Castroverde. A él hubieralle gustado, a verdad. Que sí, seguro que sí. Encantáballe, o pueblo para él era increíble. Bueno, para todos os tres que éramos, sempre foi increíble para nosotros. Logo da inauguración, o presidente e o rexedor percorreron as instalacións situadas detrás do centro de saúde. O multiusos está formado por dous edificios conectados que contan cun gran espazo principal de 200 metros cadrados de superficie útil e outros locais máis pequenos preparados para dar servizo ao tecido asociativo do municipio.